O meu nome é Nicolás Soeiro García. Eu son Hugo Tato Vázquez. Eu son Damián Torres Fidalgo. Montamos o proxecto dunha empresa que se chama Contorno Accesible. Somos os 3 alumnos do ciclo de grado medio de soldadura e calderería do Instituto IES Marco do Camballón. A idea do noso proxecto xorde de intentar conectar os dous ciclos que hai neste centro, que é o de soldadura e calderería e o de atención de persoas en situación de dependencia. Contorno Accesible é unha carpintería metálica onde realizamos traballos de todo tipo, pero estamos especializados en realizar traballos que axuden ás persoas con mobilidade reducida a superar as barreiras arquitectónicas. As tarefas nas que nos imos especializar van ser adaptacións de espacios interiores e baños, salvaescaleiras, barandillas, ramplas e adaptacións de piscinas. Eleximos o modelo de cooperativa xuvenil porque somos todos menores de 30 anos e é unha forma de promover o emprego da xente nova. E, aparte diso, é unha forma equitativa de repartir as labores e os beneficios.